cando a esquerda galega, PNG, di que é o único partido que pode facer algo pola nosa lingua e a nosa cultura, ao tempo que ataca o movemento feminista, estános dicindo que só podemos salvar a lingua e a cultura desde un punto onde triunfou a misoxinia, onde as mulleres non se van recoñecer como suxeitos políticos. Cando as mulleres de esquerdas abrazan todo iso, deixan de representar as mulleres en Galicia. Cando as mulleres de esquerdas abrazan e promocionan todo iso, están atacando as mulleres. Non hai soberanía do pobo sen recoñecer as mulleres como suxeito político. En Galicia, as mulleres tamén somos máis da metade da poboación. A esquerda galega é machista, é misóxina. Negou o suxeito político muller. Abriu expedientes ás feministas que reivindicaban ese suxeito político. Enalteceu aos homes que nos acosaron e nos ameazaron, a mulleres como a min. Iso fixo o partido. Cando as mulleres abrazan todo iso para soster unha identidade superficial galeguista, están sendo cómplices, están sendo misóxinas. E esas mulleres nunca, xamais van estar no meu equipo. Nestes vídeos de atrás, alguén tamén me falou de sororidade. Eu non lle debo sororidade a ningunha muller por ser muller, porque naceu nena, se ela mesma nega esa realidade. As mulleres que se abandeiraron disto non son do meu equipo. Esas mulleres que comparecen ao Parlamento defender isto, defender o sexismo nas aulas, esas mulleres que foron as grandes ideólogas sobre da nosa infancia, non están no meu equipo. Non lles debo sororidade. Dame exactamente igual que sexan mulleres que falen galego e que se abandeiren co que lles dea a gana. Non sodes as miñas compañeiras.